Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e grazas por acudir a esta presentación dunha nova edición da Xuntanza Internacional de Gaiteiros de Monterrey, que este ano ademais me estaba comentando aquí o alcalde que se incardina dentro deste festival Monterrey Reverdece. Está aquí, acompáñame Xosé Lois Foxo tamén, o director da Escola Provincial de Gaitas e alma mater deste evento, desta Xuntanza Internacional de Gaiteiros, que leva pois moitos anos xa sendo un evento referente na provincia dentro do que o calendario que ten que ver coa posta en valor da nosa cultura, a nosa identidade e a nosa música tradicional e popular. E a verdade é que dende a Deputación temos claro que apostar pola cultura, apostar por eventos que poñen en valor as nosas raíces, pois é unha das liñas básicas, ou ten que ser unha das liñas básicas de actuación da Administración Provincial. Por eso, ano tras ano, pois estamos apoiando esta e outras moitas actividades que teñen como eixo pois precisamente a defensa da nosa cultura e a nosa identidade. Como dicía, esta Xuntanza Internacional de Gaiteiros pois celebrarase os días 3 e 4 de outubro no Concello de Monterrey. Eu creo que un ano máis pois vai a ser un éxito, porque estamos a falar dun evento que combina, ademais de, como dicía antes, a música tradicional e popular, pois o vistoso que é tamén a formación das gaitas, a disciplina da formación dos gaiteiros, non? Cando van as diferentes agrupacións que actúan e que teñen presencia en este tipo de actividades. É moi visual tamén, ademais de sonoro o espectáculo, por iso que ten todos os ingredientes para ser un éxito. Eu, pola miña parte, nada máis, convidar a toda a cidadanía que se achegue a Monterrey, e estou seguro, como dicía antes, de que será novamente un éxito. Eu non sei agora, doi a palabra a José Luis, alcalde de Monterrey, para que nos detalle un pouquiño máis xa non só da xuntanza, sino tamén do festival. Pois moi ben, bo día a todos. Pois para min, como alcalde de Monterrey, pois é un placer estar aquí un ano máis presentando a 40 edición da Xuntanza Internacional de Gaiteiros. Un ano pois con moitas novidades, non só no que se refiere a ubicación, sino un pouco, bueno, pois dadas a situación na que nos atopamos no mes de agosto, cos terribles lumes que sufrimos, pois bueno, pois o primeiro tivemos que pospoñer a xuntanza que se celebraba sempre tradicionalmente o último fin de semana de agosto, pois tuvémola que cancelar e pospoñela, non? Entonces, como coincidía tamén a Festa da Vendimia, que sempre a temos, a Festa da Vendima que a temos o primeiro fin de semana de outubro, bueno, pois quixemos facer unha combinación de ambos eventos, un pouco con varios obxectivos, non? O primeiro dos obxectivos é claro, non? Que é facerlle un homenaxe, un agradecemento a todas as persoas, a toda a xente que traballou na loita contra o lume, aos terribles incendios que sufrimos en agosto deste ano, non? Entonces eu creo que eso xa é o primeiro dos grandes motivos para idear este Festival Monterrey Reverdece que organizamos e diseñamos desde o Concello de Monterrey, onde, lóxicamente, a Xuntanza de Gaiteiros é unha das piezas claves, non, deste festival, non? Entón, o primeiro dos obxectivos era ese, non? Era, pois, homenaxear a todas as persoas. É un día de homenaxe, de agradecemento, de gratitude por toda a xente que traballou, que colaborou, a veciñanza, os profesionais no ámbito da extinción de incendios que participaron. Non quero nomealos a todos un por un, porque seguro que me queda alguén polo camiño. En xeral, a todo o mundo, non? E a veciñanza en xeral, non? O seu comportamento, a verdade é que un síntese orgulloso da veciñanza e dos profesionais que temos, porque en momentos tan difíciles como os que vivimos, non? Monterrey sufriu moito con estes lumes. Bueno, simplemente por darvos un dato, das 15 aldeas que ten Monterrey, pois ardeu nas 15 aldeas, o sea, xa vos podedes facer unha idea do que foi o incendio do 12 de agosto, non, deste ano, non? Entonces, bueno, eu creo que ese homenaxe, ese agradecemento é máis que merecido, non? E logo despois, con este agradecemento, bueno, pois xa veñen todos os eventos que temos, non? Temos a cuarta edición da Festa da Vendima, que bueno, tradicionalmente facíamos
facémola o primeiro fin de semana de outubro, e é tamén un pouco, pois eso, un homenaxe a toda a xente que traballa no sector do viño ali na nosa comarca, tan importante para nós, e bueno, é un pouco un día de festa, despois de rematar os traballos da vendima. Este ano coincídenos moi ben, porque os traballos da vendima están rematados, entonces podemos decir que vamos a celebrar, vamos a poñer o ramillete, como dicimos no meu pueblo, non? Cando se acaba a vendima, entonces, bueno, pois é un motivo de celebración, e tamén de poñer en valor o traballo que se realiza no campo e en concreto no sector do viño, non? E bueno, creo que diseñamos un cartel da Festa da Vendima pois bastante potente, non? Habrá, pois eso, o desfile de carros, o pisado tradicional, actuacións da Roda e a Coañeira, que tamén van a actuar, e bueno, creo que está un cartel perfectamente, bueno, atrayente para que veña moita xente a verlo. Tamén dicirvos como novedad que este ano, por mor das obras do castelo, non podemos facer todos estes eventos que facíamos no Castelo de Monterrei no entorno da nosa fortaleza, pero está en obras, está todo o castelo levantado, entonces, bueno, é imposible facer estes eventos ali. Entonces trasladámonos á Alameda de Alvarellos, non? Que tamén é un sitio precioso e que vamos a estar ali moi ben, non? O desfile de carros farase desde unha viña que está cerca da Alameda de Alvarellos, e bueno, as actividades son iguales, similares ás que facíamos na Fortaleza, pero simplemente que trasladadas á localidade de Alvarellos, non? E a continuación da Festa da Vendima, bueno, pois temos a 40ª edición da Xuntanza Internacional de Gaiteiros, que xa o día antes xa ten actividades e actuacións en Flariz, tamén o sábado por a mañá tamén habrá actuacións, e tamén temos que destacar a actuación de María do Ceo en Flariz. Bueno, creo que tamén é importante, non? A xuntanza, como todos os anos, non? Destacar o traballo de Foxo, agradecer que sigan contando en Monterrei desde o 2007, levamos sendo a sede da Xuntanza Internacional de Gaiteiros, desde o 2016 somos festa de interese turístico e cultural galego. En definitiva, eu creo que a Diputación e a Escola de Gaitas e Foxo en particular, bueno, pois aposta por Monterrei, aposta por noso concello, e iso agradecer, non? Despois tamén dentro do programa destacar a participación, sobre todo, dos grupos locais, e dentro do que é de Monterrei, bueno, pois os gaiteiros de Flariz e os trouleiros de Medeiros, que sempre están aí. Este ano precisamente homenaxeamos a unha veciña nosa, a Julia Bailón, da Madalena, e bueno, pois é de agradecer que tamén se destaque o traballo desta muller da Madalena, auténtica loitadora, pelexona, e bueno, a verdade é que é unha maravilla de muller, non? Julia é pura enerxía, e bueno, encima ten esa faceta de cantora, con lo cual xa queda todo dito, non? Entonces, bueno, con relación á xuntanza, eso, decirvos eso, eses agradecementos, agradecer a Escola Real, a Foxo, e, como non, tamén a Deputación, que a Deputación colabora en todo este festival que diseñamos, e tamén, bueno, eu tamén quero darlle as grazas neste momento tamén á Xunta de Galicia, non? A Xunta de Galicia pois participa activamente, colabora pois dun xeito bastante importante pois na financiación deste festival. Sin a súa axuda, sin a axuda de Turismo e de Cultura e da Consellería de Cultura, que nos financian, bueno, pois diferentes actuacións que temos dentro do programa este do Festival Monterrei Reverdece, bueno, pois eu creo que sería imposible que organizáramos este festival, non? Que eu creo que é máis que merecido, non? Facer un homenaxe a todo isto, non? E tratar tamén de que, como dice o lema do festival, o título do festival, Festival Monterrei Reverdece, non? Trátase de levantarse, de reverdecer, non? De rexurdir. Témonos que levantar, pasamos momentos moi duros, pero ahora é momento de, pois eso, de levantarse e de tirar pa diante e intentar entre todos, ca axuda de todos, de Deputación, de todas as administracións, Deputación, Xunta,
e o propio Concello, bueno, pois que volvamos a ser o que Monterrey foi antes do 12 de agosto de 2025, non? E deso se trata, non? Deso se trata, e neso estamos a día de hoxe, apostando fortemente por ese reverdecemento do Concello de Monterrey, non? E nada máis, réstame tamén agradecer, lógicamente todo isto tamén sería imposible sin contar coa axuda do personal do meu Concello, non? Solo podo dicir boas palabras do personal, non? Desde o 12 de agosto, a verdade é que están aí todos a cañón, traballando, non? Lógicamente, bueno, pois na organización deste festival, en concreto está Roberto, técnico de turismo noso, que é un pouco que está a cabeza visible, pero detrás de Roberto, bueno, pois hai toda unha serie de personal que tamén hai que agradecer todo o seu traballo, xunto con Protección Civil e demais, non? E por último, bueno, pois nada, eu simplemente invitar a festa, invitarvos a festa, que é un día de, pois eso, de celebración e de rexurdir, non? De rexurdir desta desgracia que sufrimos. E moitas gracias a todos. Moi ben, moitas gracias, José Luis. Vamos a palabra ao mestre Foxo. Bueno, pois moitas gracias, César, por as túas palabras introductorias sempre acertadas. Como técnico en cultura e sensible co tema, por suposto a José Luis por manter a filosofía da dignificación da música, a parte do que dicía César, que son unhas actuacións moi bonitas. Eu quería dicir algo máis. O que pretendemos desde a Escola de Gaitas e a filosofía deste evento é potenciar xustamente a cultura, non solamente o bonito que é tocar ben ou tal, eso está ben, pero o lado, digamos, de investigación científica, que desde Ourense se faga un dos eventos máis importantes que existen no mundo en torno ás cornamusas, as gaitas, tamén creo que é importante para a provincia, para o noso archivo e para o noso coñecemento da historia. Cando comentamos de cambiar de data este evento con José Luis, co alcalde, dixemos que era importante ter en conta, digamos, reivindicar o mundo rural. Entonces, con estes eventos que organiza o Concello, con esa filosofía, precisamente de levarlle ao pueblo a eses lugares que quedan sin xente. En Monterrey ainda non hai moita queixa, pero noutras partes da provincia os pueblos están deshabitados, non queda ninguén. Eu que son recolledor de cantares vellos, como no caso desta muller de Julia, que lle facemos este homenaxe, pois a veces non tes a quen lle preguntar. Digamos que o mundo rural en Galicia sí que necesita estas cousas e poñerlo en valor. Por eso que estes eventos, con ese pensamento de facer algo polos pueblos e pola xente, pois está ben. A 40 Xuntanza Internacional de Gaiteiros marca un pouco a historia da Escola de Gaitas. Hai 40 anos, o servidor empezaba ca Escola de Gaitas da man de Vitorino Núñez, que foi o gran impulsor, que era, a parte de ser político, quería yo ao pueblo, e tiña pensamento, e fixo cousas importantes, e o seu proxecto sigue estando vivo, como é o caso da Escola de Gaitas, que creo que ao longo de 40 anos fixamos un traballo que estaba aí, que queda para a historia, non somente se ensinar a miles de alumnos, senón tamén ter o arquivo máis importante que pode haber neste momento de música tradicional, un museo máis grande a nivel, non a nivel espacio físico, senón a nivel, digamos, pezas, información, archivo, e iso é un pouco a Escola de Gaitas. Nesta ocasión, na 40ª edición, tiñamos moita ilusión posta nese fin de semana, pero as circunstancias dos incendios non nos permitiu facelo, trastocounos un pouco toda a programación, pero aí estamos, de tal maneira que vamos estar o día 3 unhas conferencias, o festival que se vai facer en Flariz. Entonces, bueno, o conxunto do programa, como sempre, pois imos ter aquí xente destacada, desde un investigador
como é o caso de Juan Mari Beltrán, que ven do País Vasco, que ten o seu propio museo, que vai presentar ese museo. Ven xente da República Checa, comentaba ya Monse, que precisamente na República Checa, en Strakonice, celebran un festival internacional desde xa da época da dominación soviética, de tal maneira que vai estar xente da República Checa, xente de Escocia, dos Países Baixos, como no caso de Jean-Pierre Van Gess, que é un dos investigadores máis importantes de Europa da cornamusa, da musette barroca, e, bueno, tamén, por suposto, representantes de Asturias, de tal maneira que espero que sea unha velada atractiva para a xente, non somente o dato de ser grandes artistas, que, por suposto, son, porque dentro da filosofía do evento procuramos facer unha investigación de que é o importante nesta ocasión, que é o máis significativo. Polo tanto, esa transmisión do coñecemento, esa información que pretendemos traer a Monterrey como capital da cultura, da gaita a nivel internacional. Son 40 anos facendo este evento e, bueno, para nós, a parte de recibir información, creo que para Ourense é importante tamén facer estas cousas, e precisamente nese contexto de pena do mundo rural, que en vez de ser verde é negro, pero, como dicía antes, queremos romper unha lanza a favor do mundo rural, que é un pouco tamén o noso pensamento da Escola de Gaitas. Levamos o ensino da gaita a todos os concellos da provincia ao longo de 40 anos, e aí queremos estar, e a Xuntanza Internacional de Gaiteiros é dos eventos máis importantes que temos feito a través da nosa historia e que seguimos facendo. Moitas gracias. Moi ben, pois moitas grazas. Bueno, a min olvidouseme dicir o concerto de Luar na Lubre, que remata a programación co concerto. Rematamos a programación co concerto de Luar na Lubre, que tamén eu creo que é outro, bueno, un pouco broche boa ao festival. Luar na Lubre é dos grupos máis refinados que existen en Galicia. Cando me comentabas que se podía traer, pois Luar na Lubre creo que está acertado, porque aparte tamén son Eivieito Romero, é un gran investigador. Entonces, é o que dicíamos, non somente hai arte, hai historia, hai información. Por iso que Monterrey, aparte de que a Poñeira de Monterrey é a primeira muiñeira estructurada que coñecemos, xa do século XIX. Polo tanto, Monterrey ten que seguir sendo un referente de arte e de cultura. Moi ben. Moi ben, moitas gracias. Gracias. Gracias.